Chámome Caxoto e son contador de contos. E hoxe estou aquí porque este mes... En que mes estamos? Febreiro? No. Decembro? No. Agosto? Maio? Sí, estamos en maio. Pois neste mes, no mes de maio, celebras unha festa moi importante, sabíadelo? O Día das Letras Galegas. E sabedes a quen lle dedican este ano o Día das Letras Galegas? A Xela Arias, moi ben. Xela Arias foi unha gran escritora que escribía poesías. Xa aprendistes cousas de Xela Arias aquí no cole? Sí, fai 60 anos naceu Xela en Sarria e sabedes que naquel momento non había internet, non había tablets, non había móviles, casi non había nin televisión. A poucas casas tiñan televisión naquel momento. Entón as nenas e os nenos naquel momento non estaban na casa todo o día mirando unha pantalla. Sabedes que facían todo o día as nenas e os nenos naquele tempo? Xogar fora, correr fora polo campo, choutar polos campos e polos montes. Xela contaba que cando ela era pequena saía ás 9 da casa e non volvía ata as 10 da noite. Gustaríamos iso? No. Ou imaginade que en vez dunha formiga, porque unha formiga non nos fai nada, que entra un can e non se pasa rer nunha paca. Gustaríamos iso? A mí me gustaría que unha casa sin nada para poder coller as gafas de buceo e nada. E bucear pola casa, verdad? Nena, pon a mesa, estou buceando, collendo os platos por aí, Sí, pero non, aos grilos non lles gustaba nada, o que pasa é que nós non os sabíamos. E o Moucho tamén, casi chorando, dixo. Eso, o reloxo, eran as 11. E sabedes que pasa ás 11? Un barco de xoguete en el me quero embarcar. Outra vez. Teño un barco de xoguete en el me quero embarcar. Teño un barco de xoguete en el me quero embarcar. Navegaré por mil ríos, 7 mares e cruzar no meu barco de xoguete. Cansarei de viaxar, vamos! Teño un barco de xoguete en el me quero embarcar. No meu barco de xoguete, mariñeiro capitán.